Tres conceptos de autoras e autores contemporáneos que poderían caer na pau de Filosofía 2026. Os dous primeiros conceptos son alienación e ideoloxía, de Karl Marx. A alienación é a perda da propia identidade e pode ser de varios tipos. Alienación do traballo, alienación relixiosa, alienación ideolóxica. Neste caso, a que máis nos interesa é a alienación do traballo ou alienación económica, moi relacionada co concepto de plusvalía. A ideoloxía, por outra banda, sería unha falsa conciencia, unha visión deformada e deformadora da realidade. Tamén podemos atoparnos con conceptos como outro ou alteridade en Simone de Beauvoir. Refírese á posición que ocupa ao largo da historia e da cultura a situación da muller. É dicir, frente ao varón, que sería o protagonista da historia, polo patriarcado a muller sería o outro, a secundaria. E por eso esta situación debe cambiar. Daí a famosa frase da autora de «Muller non se nace, senón que chégase a selo».